O sector cultural é, sen dúbida, un dos máis afectados nesta emerxencia sanitaria. De feito, en Pontevedra, o coronavirus obrigou a cancelar unha das citas máis importantes do ano. O Salón do Libro pechaba apenas 6 días despois de abrir as súas portas. Sen embargo, a organización deste evento conseguiu repoñerse aos acontecementos e atopou unha nova alternativa. O Salón Internacional do Libro Infantil e Juvenil retoma agora as súas actividades en formato virtual. Vamos a manter os contratos asinados en este momento cos contacontos e cas compañías de pequeno formato adaptados á nova situación, non? E, de alguna maneira, pois tamén intentamos paliar os efectos económicos que está tendo este confinamento da poboación. Grazas a esta iniciativa, os máis pequenos poderán seguir gozando dos contacontos, exposicións e obradoiros que estaban organizados para esta edición do Salón, pero dende a súa casa. En este momento, a falta de resposta de outras persoas contactadas, están confirmadas a participación de Tamara Andrés, Soledad Felloza, Polo Correo do Vento, Reviravoltas, Pacolas, Pablo Díaz, Magia en la Manga, Asociación Materlingua, María Faltri e Jorge Juncal, Leucoiña, Fantoches Bach, a Xanela do Maxín ou 7H Cooperativa. Sobre os espectáculos de maior formato que non se poden adaptar, estamos a facer, valorar outras opcións, a ver se atopamos algunha fórmula. O impacto que terá coronavirus no sector cultural é aínda inimaginable, pero con iniciativas como esta, a situación levarase un pouco mellor. Intentamos desta maneira paliar da mellor maneira posible a vida cotiá que as familias con nenos e nenas teñen nas súas casas e tamén axudar, poñer tamén unha pequena rede ás compañías que viven de isto e que necesitan seguir traballando. Todas as actividades do Salón do Libro serán difundidas a través das redes sociais e da web do evento. As publicacións terán lugar arredor das 12 da mañá e das 5:30 da tarde. Un novo plan en familia para estes días de confinamento.